A repoboación do monte da zona de Renza en Vilaxoán non está a ser unha tarefa sinxela. Por terceira vez no que vai de ano, a comunidade de Montes de Sobrán denuncia a desaparición dos exemplares de castiñeiro que están a plantar. Ahora levamos unha inversión de sobre 12.000 euros, que entre castiñeiro, roble máis carballo do país, e dos cales xa nos quitaron 200 plantas das que puxemos. Empezamos a poñelas en abril ou en marzo e quitáronnos agora. Desta volta foron 65 os castiñeiros desaparecidos, pero hai que sumalos os 115 que levaron da zona de Coruxo no mes de abril e os 31 do mes de marzo. Roubos que xa supoñen unhas perdas de 1.600 euros á comunidade e que están denunciados ante a Policía Nacional. Non arrancaron así ao bruto, quitaron moi despacio porque además se ve, que eu vin antes de ayer cando vin, vese que a terra está moi movida, moi pouquiño, entonces quitaron despacio, me imaginamos que é que a opción de non dañar a raíz é poder replantalo noutro sitio. E contamos que ten que ser un veciño cercano e lle interesaba porque ten unha corta de madeira ou ten unha finca que onde quere repoblar, e está repoblando a conta dos veciños aquí de Sobrán. A comunidade de Montes de Sobrán está a plantar tamén outras especies como carballo, pero só os castiñeiros chaman a atención dos ladróns. Agora piden tamén a colaboración veciñal para intentar dar con eles. Se saben de algunha plantación particular onde se vexa que cortaron madeira e que están poñendo algunhas plantas determinadas para comprobar se é que son os nosos castiñeiros, porque, oye, os castiñeiros sabemos de que tipo son porque son un clon dunha cepa, entonces se poden analizar si é da mesma cepa. Manuel Barcala lamenta esta situación, recorda que con esta repoboación o que se busca é mellorar a zona para que todo o mundo poida desfrutar dela. Ademais, as árbores roubadas exercían de marxes dunha pista forestal que actúa como cortalumes nunha zona na que predominan os eucaliptos.